A presidenta de Portos de Galicia mantivo un encontro con representantes da Confraría e das asociacións de bateiros da Pobra para dar a coñecer os traballos que o seu departamento está a realizar no Peirao pobrense. De xeito provisional e á espera da licitación dun proxecto integral de mellora do porto orzamentado en 900.000 euros, estánse a acometer reparacións nos pantaláns. Un integral de todos los pantalanes, se pilotan los fingers, se quitan los fondeos, se mejora la iluminación del puerto. Yo creo que tenía torretas de servicios, bueno, mejorar todo lo que es la instalación flotante del puerto. Y que estamos redactando un proyecto a nivel más general, que vamos a invertir del entorno de 1 millón de euros, 900.000 euros, estamos todavía redactándolo y esperamos licitarlo a lo largo del primer semestre de este año. O Departamento Autonómico traballa tamén na mellora da seguridade das instalacións portuarias, polo que incrementará a vixilancia no porto e regulará o aparcamento. O patrón maior aproveitou a visita da titular de Portos para trasladarlle unha bella demanda do sector, a apertura de correntes ao porto para incrementar a produción marisqueira. Tanto a parte que toca Arenales como Raposiños cada vez estánse deteriorando máis, están prácticamente deterioradas de todo. Nos vemos un retroceso cada ano abismal. Deso non llevemos solución, unha delas sería a apertura do porto para a circulación de correntes. Se non acabaremos con estas dúas zonas completamente anuladas. A Cofradía Pobra non ten tanto espacio de concesións como para trasladarse a outras onde pode seguir traballando, prácticamente dependemos destas dúas. Aínda que os estudos preliminares non foron concluíntes, Susana Lenguas comprometeuse a encargar novos informes sobre a viabilidade e a idoneidade desta actuación.